Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, como cada venres, paso a dar conta dos asuntos máis destacados que vimos de aprobar en Xunta de Goberno. E así, hoxe aprobamos dúas novas obras por un importe conxunto que supera os 230.000 euros para seguir mellorando a rede de estradas provinciais, neste caso, o paso polos concellos de Paradela, Baralla e Láncara. En concreto, hoxe acordamos licitar unha obra por 105.000 euros que vai a mellorar un tramo de algo máis de 3 km na LUP 5709, que é a estrada que conecta o concello de Paradela, na parroquia de Santa María de Vilamaior, coa de Castro de Rei de Lemos. Os traballos, que afectan o treito que comprende entre os puntos kilométricos 10.760 e 13.875, vai a ter un plazo de execución de 2 meses e van a consistir na reapertura de cunetas, na reparación de afundimentos e outros desperfectos da vía, na pavimentación e na reposición da sinalización vertical. Trátase dunha actuación importante porque esta estrada está situada entre os concellos de Sarria e de Paradela e conecta a comarca de Sarria coa Ribeira Sacra e, ademais, une dúas estradas autonómicas, a LU 633 e a LU 611. Polo tanto, tendo en conta que conecta dous concellos e dúas comarcas, pois por iso é unha estrada prioritaria e que, ademais, afecta a un número importante de poboación. Tamén acordamos sacar a licitación, neste caso cun orzamento de 130.000 euros, as obras para arranxar máis de 10 km na LUP 0503, que neste caso é a estrada provincial que conecta Baralla e Láncara, tamén dous concellos desta provincia, na que se van a realizar traballos que afectan a práctica totalidade da vía, dende o seu inicio ata o punto kilométrico 10.500. E vai a ter, neste caso, un mes máis de plazo de execución, vai a ter 3 meses de plazo de execución. Os traballos que se van a realizar son a reapertura de cunetas, a reparación de afundimentos e tamén outros desperfectos que ten a vía e a repavimentación. Esta estrada, como dicía antes, conecta eses dous concellos, pero dá servizo directo ás parroquias de Aranza, de Santa María de Pol e Vale, e tamén a varias empresas madeireiras, e une, ademais, Baralla coa autonómica que conecta Sarria e Becerreá. Polo tanto, importante tamén os enlaces os que une esta estrada. E cambiando de asuntos, saiu adiante hoxe un acordo de colaboración co Concello de Negueira de Muñiz, polo que a Deputación de Lugo vai aportar 140.000 euros para a mellora de dúas vías municipais, unha que conecta os lugares de Carballín e Bustelo e outra que é a vía de bifurcación a Pelou. Esta é unha actuación que vai a servir para mellorar un treito conxunto de máis de 3 km. En ambos casos, os traballos van a consistir na limpeza das cunetas, a demolición parcial da plataforma, a reparación dos danos e a pavimentación con aglomerado en quente. Son obras moi importantes para este concello, para os veciños de Negueira de Muñiz, porque afectan as principais estradas deste concello e, sobre todo, é a saída natural da veciñanza cara aos concellos da Fonsagrada e de Grandas de Salime. Polo tanto, é a súa principal conexión cos concellos limítrofes. E hoxe tamén aprobamos, neste caso, por un importe de 50.000 euros que vamos a destinar ao Concello de Vilalba para poder dinamizar o tecido asociativo da capital chairega. Unha parte dese importe, en concreto 36.000 euros, van destinados ás asociacións de veciños desta localidade que traballen pola convivencia, que organicen actividades de carácter cultural e que apoyen a participación social. A cantidade restante, os outros 14.000 euros, van a servir para financiar un programa de saúde integral que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas maiores do municipio con todo tipo de actividades formativas e tamén deportivas. E cambiando de concello e tamén de asunto, dende a Deputación colaboraremos un ano máis co Festival Aturuxo de Bravos no Concello de Urol cunha aportación a ese concello de 20.000 euros para que poidan financiar este encontro musical que contribúe a difundir e poñer en valor a nosa riqueza cultural, a nosa música, as nosas tradicións, o tempo que dinamiza a vida social e económica do rural deste concello. E rematando xa, infórmovos de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago de dúas subvencións por un importe conxunto de 9.500 euros
a dúas entidades da provincia que resultaron beneficiarias do programa para a dotación e mellora de servizos comunitarios que estamos impulsando dende a Deputación de Lugo. Por unha parte, a comunidade de usuarios de Frontón, Outeiro e Lendoiro, que están no Concello de Pantón, recibe a cantidade de 3.900 euros para poder renovar o sistema de potabilización dun depósito de auga. E, por outra banda, a Sociedade de Fomento Forestal Santa Juliana, da Fonsagrada, recibirá 5.600 euros para mellorar a accesibilidade tamén a humanización de diferentes espazos. E, pola miña parte, pois nada máis, isto é canto deu de si a Xunta de Goberno de hoxe. Se tedes alguna pregunta, non? Perfecto, moi ben. Pois moitas gracias e bo fin de semana.